Actualidade semanal en 140 segundos. Consello. A Xunta aprobou esta semana o maior investimento público realizado ata de agora no sistema científico universitario galego con 20,5 millóns de euros. Por outra parte, Alfonso Rueda tamén avanzou que o goberno galego porá en marcha a nova rede de comercios e mercados no Camiño que potenciará as vendas do comercio de proximidade nos 138 concellos polos que pasa. Van a ser moitos os territorios municipais afectados por este plan que ten un doble objetivo. Primeiro, dinamización do camiño tamén no eido comercial a través do apoio a estes establecementos e tamén mellorar os servicios que reciben os peregrinos. Actualidade. O goberno de Sánchez volve a agraviar a Galicia confirmando que non vai pagar a totalidade da súa débeda coa comunidade, mentres autonomías gobernadas polo PSOE como a Comunidade Valenciana si recibirá un cheque adicional de fondos do Estado. Nos o que decimos é que son 700 millóns de euros, iso hai que pagarlle a Galicia, xa deixémonos de bromas. É urxente, os necesitamos, está no orzamento, e, polo tanto, iso que seguimos pedindo, non nos vamos a deixar enredar. Os populares aseguraron que non hai mellor mostra da inoperancia do goberno do PSOE que todo o proceso fallido de investidura, indicando que Sánchez pasou do no es no ao sí porque sí, sendo incapaz de pactar, de ofrecer nada e de aceptar as ofertas de ninguén. Nos creemos que o cartel electoral co que se vai presentar Pedro Sánchez aquí en Galicia vai ser, dun lado, a súa débeda dos 700 millóns de euros coa nosa comunidade e, do outro lado, ese recorte do 30% dos investimentos nos orzamentos xerais do Estado que pretendía aprobar. Un recorte do 30% a Galicia mentres lle adicaba un incremento do 60% a comunidades como Cataluña. Alberto Núñez Feijóo visitou Arxentina onde mantivo unha xuntanza con Mauricio Macri, ademais de avanzar co ministro de Pesca que case a metade dos barcos que operan en aguas arxentinas puidan construírse nos nosos estaleiros. Así mesmo, o presidente celebrou coa xuventude do exterior as 30 edicións do Conecta con Galicia, que permitiu a máis de 9.000 mozos fortalecer os lazos coa comunidade. Nos interesa que vengáis a Galicia, que os quedéis, e por qué no? ¿Por qué no vais a poder quedaros en vuestra tierra si vuestros abuelos se quedaron en esta?